Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Grazas a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e tamén a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. O presidente da Xunta non vai dimitir polas fotografías nas que aparece xunto o narcotraficante Marcial Dorado, di Alberto Núñez Feijóo que ca publicación desas imaxes tomadas hai 18 anos o que se pretende é truncar a súa carreira política. De seguido imos analizar na tertulia esta polémica, as explicacións que daba hoxe o presidente e as reaccións dos grupos da oposición que exixen que Feijóo poña o seu cargo a disposición do Parlamento. Iso para empezar. Hai outra información xornalística moi comentada na rúa nas últimas horas relacionada co diñeiro que herdou o rei do seu pai, falecido hai hoxe precisamente 20 anos. Unha nova polémica para a Casa Real en medio do caso Urdangarín e da posibilidade de que tamén a infanta Cristina sexa imputada. Son dúas das cuestións das que imos falar hoxe cos nosos convidados, tres profesores, dous deles profesores na Universidade de Compostela, Xesús Veiga, que é profesor de Organización de Empresas. Que tal, Suso? Moi ben, benvido un día máis. Marcelino Agís, que é catedrático de Filosofía. Hola, Marcelino. Hola, benvido. E o gracias. profesor de secundaria, Jano Leis, que é catedrático de Lingua e Literatura. Que tal, Jano? Benvido tamén. Bueno, imos co primeiro tema, o tema do día, nos xornais galegos, tamén nos xornais españois. Multitudinaria rolda de prensa que ofrecía hoxe Alberto Núñez Feijóo tras a publicación no xornal El País desas fotografías con Marcial Dorado. Dicía Feijóo que ten a conciencia moi tranquila, que non vai dimitir e que, malia este intento de amedrentalo, el vai seguir dedicándose á política. Escoitamos as súas palabras, logo comentamos na mesa. Soy consciente y conocedor desde hace muchos años que este reportaje fotográfico podría salir en cualquier medio de comunicación, dado que se me advirtió en varias ocasiones de la posibilidad de la publicación de estas fotografías. Quiero decirles también que desde entonces, durante todo este tiempo, lo que se pretendió era amedrentarme. Es decir, que no dijese lo que pienso. Y quiero decirles que no lo lograron. Bueno, di Feijóo que estas fotografías non van dar máis de sí. Que pensades na mesa? Como vedes esta polémica? Debe dimitir o presidente da Xunta como lle piden os grupos da oposición? A ver quen empeza. Jano Leis, por exemplo. Bueno, vamos a ver, supoño que temos inmunidade, porque o señor Feijóo chegou medio a ameazar no seu discurso que todo aquel que utilizara as súas fotografías, pois, con él se las vería. Bueno, vamos a ver, eu creo que estas fotos descontextualizadas, pois posiblemente non tuveran quizáis a trascendencia política que poden ter hoxe. Digo quizáis, porque non son unhas fotos calquera, son unhas fotos na que naquel momento era un alto cargo da Xunta de Galicia e da Consellería de Sanidade, unhas fotos na que está acompañado dunha persoa que xa naquel momento estaba no ano 90, creo recordar, que foi procesado dentro da Operación Nécora, como un dos grandes capos do narcotráfico galego. Estas fotos son do ano 95, por tanto estamos falando xa de alguén que tiña un historial contrastado dentro de negocios ilícitos e tan repugnantes como pode ser o narcotráfico, por tanto non estamos falando de unhas fotos calquera. O que pasa que o que sí é certo é que aquí hai uns precedentes donde o actual presidente da Xunta está de alguma maneira recibindo a mediciña que el no seu momento instaurou, porque todos sabemos o que ocurriu no seu momento cunhas determinadas fotos que se lle fixeron, que se publicaron do vicepresidente Quintana, fotos tomadas moitísimo tempo antes de que o señor Quintana fora vicepresidente da Xunta e moitísimo tempo antes incluso de que o señor Quintana formara parte do goberno da Xunta, porque creo que as fotos, creo recordar que son do 2003 e o señor Quintana chegou á Xunta no ano 2005, por tanto, creo que non había ningún tipo de nexo entre esas fotos e o que logo se pretendeu transmitir. E todos recordaremos cales son as palabras do señor, a reacción, desde o propio hoxe presidente do goberno, o señor Rajoy, pedindo a dimisión do señor Quintana, como as palabras do señor Núñez Feijóo, donde de alguma maneira estaba pedindo, eu teño aquí palabras textuais, donde se lle chega a decir o que naquele momento era presidente da Xunta, o señor Touriño, dicindo de que, bueno, de alguma maneira reclamando a destitución do señor Quintana. Bueno, claro, con eses precedentes.
eu que estas fotos son de suficiente gravidade como para que, polo menos, o señor presidente da Xunta, Núñez Feijóo, pois actúe ou obre en consecuencia de acordo co que el no seu momento ya reclamou ao señor Quintana no ano 2005. A ver, pois non está mal para empezar. A ver, Suso Veiga, como ve o asunto? Sí, eu coincido bastante con que acaba de indicar Janolés. Eu creo que, de un punto de vista penal, seguramente estas fotos non teñen ninguna trascendencia, pero, bueno, esta manía en judicializar a política parece ser que agora só oímos poder falar dos actos ou das manifestacións feitas por dirixentes políticos dende o punto de vista da súa repercusión judicial ou penal. Eu négome en redondo a actuar así, porque para iso pechamos a política e nos dedicamos a outra cousa. Logo, bueno, é evidente que o reconoce o señor Feijóo no ano 95 tiña estas relacións con Marcial Dorado, cada quen escolle as súas amizades. Eu son dos que creo que, sendo el o número 2 da Consellería de Sanidade no ano 1995, como era máximo responsable do Sergas, a mí pareceme, digamos, que unha relación de amizade con este señor Dorado creo que non adecuada. Caben dúas posibilidades: que el non supera nada sobre os antecedentes do señor Dorado, o cal revela que, digamos, un alto cargo da Xunta naquele momento vivía moi alonxado da realidade política, social, informativa. Non me podo creer que, avalado por un partido como o Partido Popular, que ten unha implantación en todo o territorio galego dende hai anos moi forte, moi notável, que non houbera ninguén dentro dese partido que non lle advertira: oye, non sei se sabes con quen estás subindo o barco, non sei se sabes quen é, e se non o sabes, digo cho eu. Claro, se el o sabía e o fixo, pois efectivamente estamos ante unhas amizades certamente perigosas. E hai un aspecto que agora se puña de manifesto, pero que é bastante importante. A min non me gusta o xeito de facer política que se manifestou no ano 2009 por parte do Partido Popular a respecto do bipartito. Citouse aquí, efectivamente, as fotos de Anxo Quintana que foron utilizadas para erosionar electoralmente, e en parte conseguiu ese obxectivo, como consecuencia das relacións que entre un empresario, por certo, non acusado de nada, non como o señor Dorado, e o señor Quintana, chegouse a pedir a dimisión ou cese do señor Quintana. Claro, o señor Feijóo, nesa altura, no 2009, supoño que sabía que lle fixeran unhas fotos no 95 a él con Marcial Dorado, do que xa nese momento sabería que estaba condenado por narcotráfico. O sea, que, el di que sí, que xa lle avisaran en aquel momento. Entón, como o señor Feijóo se atreve no 2009 a pedir a dimisión do señor Quintana por unhas fotos cando el ten no seu armario, digamos, unhas fotos con Marcial Dorado? Claro, esa forma de facer política, a saber, na política vale todo, co fin de desgastar e, digamos, arruinar a carreira política dos meus adversarios, ahora volve como un boomerang sobre el. E, efectivamente, pode ser que isto resposte a unha estrategia de arruinar a carreira política do señor Feijóo. Bueno, pero es que el é exactamente eso que pretendeu facer co señor Quintana e de rebote co señor Touriño. En parte conseguiuno, porque perderon as eleccións. Ben, entón, non se debe extrañar, primeiro, de que se pida a dimisión del, e segundo, de que, bueno, en todo caso, se lle pida que se aplique a mesma lógica que el utilizou cos demais. A ver, Marcelino. Bueno, eu coincido con Suso, desde logo, en que, desde o punto de vista xudicial, pois, non hai moito que esperar, porque comentaba o presidente Feijóo que as fotos pasaron incluso por man da policía ou de xuíces, etc., e non se deduciu nada, nin probablemente se poida deducir, porque eu creo que ninguén pode pensar que hai relacións delictivas entre ambos. O que pasa é que para un político, desde logo, non resulta exemplar fotografiarse cunha persona que posteriormente foi condenada por narcotráfico, porque eu creo que estamos vivindo un momento no que esperamos dos políticos, quizás polo ambiente tan terrible que nos rodea,
unha certa exemplaridade, e tamén exemplaridade incluso que estendemos pois a vida privada e non só o que é a xestión política propiamente dita e a xestión administrativa, non? E, polo tanto, eu creo que desde este punto de vista non son unhas fotos aleccionadoras e eu estou seguro que non están entre as fotos predilectas do presidente Feijóo no seu álbum familiar, non? E, por outra parte, bueno, pois tamén quero, pensando en poñer as cousas un pouco no seu sitio e ponderar esta situación, que realmente é unha situación moi triste, quero pensar que naquele momento a propia xuventude de Alberto Núñez Feijóo decides que tiña un alto cargo, bueno, era un dos primeiros cargos, supoño, na administración de Alberto Núñez Feijóo, pero bueno, quero pensar que a xuventude unida á imprudencia pois deu lugar a unha amizade que obviamente cando supoño que o hoxe presidente Feijóo comprobou por onde iba un pouco a trayectoria personal e penal de Marcial Dorado, pois realmente cortaría polo sano. Pero bueno, é unha imprudencia que, insisto, non se pode xustificar desde ningún punto de vista porque precisamente nestes momentos agardamos dos nosos políticos unha certa rectitude moral, unha exemplaridade que as fotos realmente pois non demostran baixo ningún punto de vista. Claro, eu tamén me preguntaría por que agora, despois de tantos anos, case de 2 décadas, el país publica estas fotos, por que non antes? Nun momento no que xa houve eleccións. Que xa houve eleccións. A que se refire o presidente Feijóo cando di que ninguén o vai amedrentar? Que tipo de presións puido haber? Eu creo que deberíamos ter un pouco máis de información sobre todo este asunto, porque, insisto, aínda que desde o punto de vista estrictamente legal ou xudicial non teña implicacións directas, nese outro ámbito, pois casi moral, non? Da exemplaridade que esperamos de quen está na vida pública, deberíamos coñecer un pouco máis o trasfondo e deberíamos tamén pois saber que hai unha manifestación un pouco máis rotunda por parte de Alberto Núñez Feijóo, non? Que compareza no Parlamento, por exemplo, como lle piden os grupos da oposición. Vamos a ver, eu tratar de minimizar a trascendencia ou o significado político das fotos... Os tres máis brevemente, por favor, para que non dea tempo. 34 anos e ser o alto cargo do Sergas en Galicia, estamos falando de don Alberto, non estamos falando de Albertito. Eu creo que un pecado de xuventude, por exemplo, o señor Günter Grass, por militar nas xuventudes hitlerianas con 17 anos, en Alemania se montou un grandísimo escándalo, e eu creo que sí é un pecado de xuventude, e sobre todo no contexto aquilo en que se produciu, non? Con 34 anos se ocupar un alto cargo dos Sergas e manter relacións de amizade con unha persoa que no ano 90, estamos falando do 95, cando, según o propio señor Feijóo recoñece, cando se toman estas fotos, que por certo non as tomou ningún paparazzi, non son fotos ocultas, son fotos tomadas por alguén que participaba e o acompañaba. E que 5 anos antes o señor Marcial Dorado figuraba entre os detidos da Operación Nécora e, ademais, significado nos medios de comunicación polo xuíz Garzón, ademais, como un dos altos narcotraficantes galegos. Volvo a repetir, Sergas, sanidade, saúde, supoño que toxicomanías terán algo que ver co tema sanitario. Bueno, manter ese tipo de relación de amizade, decir que eso é un pecado de xuventude, bueno, me parece que é minimizar en exceso o nivel de responsabilidade. E en canto... Desde logo tiña menos trascendencia o cargo que tiña daquela. Bueno, eu creo que un alto cargo de sanidade vinculado a un narcotraficante, a verdad que non me encaixa. Sinceramente, honestamente non me encaixa. No, pero naquele momento non está claro que fora realmente un ano 90, esas fotos son do ano 95. No ano 90, Marcial Dorado, Marcial da Illa, ou algo así que lle chamaban Marcialito da Illa, xa é procesado na Operación Nécora e aparece nos medios de comunicación destacado como un dos grandes capos do narcotráfico e un dos que detén, que abre o proceso, precisamente o xuíz Baltasar Garzón. Estamos hablando de 5 anos antes de que se tomen estas fotos. Bueno, cuestionamos. E en canto a que hai detrás de todo isto, bueno, eu que se teño claro unha cuestión, de que quizáis para onde non habería que mirar en canto a responsabilidades de onde se orixinan ou onde se distribuen estas fotos non é precisamente para as bancadas da oposición. Non é para as bancadas da oposición.
Eu creo que estas fotos e o suministro destas fotos haberá que situálos no contexto actual da política española e ao mellor pois o señor Feijóo ensinou en demasía la patita por debajo da porta e ao mellor igual as responsabilidades veñen por aí. Non creo, porque non creo que non creo que lle interese hoxe nin ao Partido Socialista, nin ao BNG, nin a AGE sacar estas fotos. Eso sacas en período preelectoral, non en esta época. Pero xa que dís iso, e antes de que sigades, tamén se lle preguntaba hoxe a Feijóo, non? De onde pode vir, quen está detrás destas fotografías, e el o que si dicía é que lembraba, non? Que non é a primeira vez que se lle relacionou insidiosamente, dicía el, con actividades ilegais. Imos recuperar tamén esa intervención do presidente Feijóo na rolda de prensa de hoxe. Mire, si usted me pregunta quién está detrás de estas fotos, no lo sé. Seguro que el medio que las ha publicado le puede dar información puntual. Yo no lo sé. Si quien pretendió amedrentarme con ellas, supongo que serán los mismos que insinuaron que yo tenía algo que ver con actividades ilegales. Las hemerotecas pueden confirmar que no es la primera vez que recibo este tipo de insinuaciones insidiosas. E o que fixo esas insinuacións insidiosas, como di Feijóo, foi Pachi Vázquez, non? Se lle preguntaba directamente por Pachi Vázquez, se podía estar el detrás destas imaxes, el por suposto, non o dicía, non? Con nomes e apelidos, pero sí aludía ás hemerotecas. Bueno, dicía Jano que cree que a cousa non vende aí, senón de dentro do seu partido, porque ensinou moito a patiña por debaixo da porta. Marcelino e Suso, que pensan? Sí, eu estou de acordo que as fotos fanlle un daño moi importante a un dos aspectos central de calquera político, que é a credibilidade, porque aínda que poidamos estar bastante confiados no feito de que non son fotos tomadas no ámbito de ningunha actividade ilegal, nin se poden demostrar actividades ilegales, creo que na rolda de prensa Alberto Núñez Feijóo insistiu moito neste feito, que non está moi tranquilo e ten a conciencia moi tranquila de que non hai ningunha actividade ilegal que este vencellada con esas fotografías. Agora ben, desde o punto de vista do que é o perfil e a carreira profesional dun político, sí que teñen unhas consecuencias, porque realmente os votantes, pois fundamentalmente valoran a persoa, valoran a súa xestión como político, pero valoran unha trayectoria biográfica, unha biografía. E aí sí que fai un daño realmente pois importante. E por outra parte, pois tamén abren o debate que se pode un pouco aludir a él, hasta onde se pode entrar na vida privada dun político, non? Se un político ten ou non vida privada. Eu creo que, claro, en moitos países, pois, calquer mínimo escándalo personal na vida privada supón unha dimisión directa. Estuvémolo vendo recientemente con moitos casos, non? Estuvémolo vendo. Aquí, desde logo, en España non estamos afeitos a isto, non? Había unha broma, eu creo que de moi mal gusto, pero bueno, tiña a súa ironía cando decían que os cardenais debían nomear un papa español porque aquí non dimite ninguén, non? Bueno, desde logo, a moral, entre comillas, pública da sociedade española é bastante máis permisiva que pois, no Reino Unido, nos Estados Unidos, noutros países, pero de alguna forma eu decía antes que unha persona que está nun cargo público debe ter pois na súa vida privada e tamén na vida pública, por suposto, unha trayectoria impecable, porque os cidadáns o poden valorar e poden creer máis ou menos nel tamén en base a ese, bueno, o que el realiza no ámbito máis privado, non? Isto eu vexo así. A ver, Suso. Vamos por partes. Preguntar, cando xurde unha cousa destas, por qué e quen? Bueno, por qué? Non sei, pero quen é o que suministra, digamos, os documentos gráficos que publica un medio de comunicación é unha pregunta que non ten resposta. Sábese que non ten resposta, é retórica en boa medida. E claro, non me gustou nada o que di o presidente da Xunta cando di pregúntenlle ao medio. El debe saber que o medio nunca vai un medio de comunicación nunca vai revelar as súas fontes de información. Hai non só un principio de seguridade xurídica, sino que hai un principio deontolóxico, digamos, que se aplica na prensa ou que se debe aplicar. Ben, dito isto, supoñamos que ten razón na insinuación que fai e que esas fotos foron facilitadas a ese medio de comunicación. En este caso,
vamos a decir, por o máximo dirixente do Partido Socialista de Galicia, que foi o que realizou aquela manifestación en sede parlamentaria. A pregunta que eu faría Decía, Feijóo e o narcotráfico andan aí, sí, non? pero, Foi sí, a frase que dixo esa frase. A pregunta é, por que non lle pasou estas fotos antes da última convocatoria electoral? A menos que nos fagamos unha seguinte resposta. É que ya se enviei a ese xornal, pero non as quixo publicar. Entón, meteríanos noutra dinámica. Cando un xornal quere publicar unhas cousas e cando non as quere publicar. En fin, a cousa se complica. Pero logo, si procedera de aí, eu non entendería o comportamento político do señor Pachi Vázquez, porque, dende logo, canto máis dano potencial lle poderían facer, políticamente falando, ao señor Feijóo esas fotos, serían publicalas, poñamos por caso, no mes de setembro do 2012, ou seña, mes e medio antes da confrontación electoral última que tivo lugar aquí. Entón, non entendería esta política. Si fose así, se non foi así, pois vete tú a saber quen foi. E unha cuestión máis. Claro, eu estaría de acordo con Marcelino en que na vida política non se debían de utilizar certas armas, que di el. Pero claro, sin dúas varas de medir. O problema do señor Feijóo é que utilizou, el sí utilizou, e el, o señor Rajoy, contra o señor Quintana, utilizou esa forma de facer política, porque eran unhas fotos tamén privadas do señor Quintana na embarcación dun empresario e foron utilizadas para, digamos, orixinar un dano político a un adversario, además en precampaña electoral. O sea, o señor Feijóo aplicou ao pé da letra ese manual de aquí vale todo. E entón, unha vez que o faz, evidentemente quedas desacreditado. E cando tú, además, tiñas fotos parecidas, entón a túa catadura como dirixente político está totalmente destapada. E este, para min, o peor que hai, a pedagogía que se fai de cara á opinión pública é moi mala. E eu xa sei que aquí temos un problema dende hai anos, na miña opinión, en sectores da sociedade galega, de que son, para min, demasiado tolerantes co fenómeno do narcotráfico. Isto é un problema, sobre todo naquel tempo, non? Un bello problema, e naquel tempo. Algo mudaron as cousas, supoño, non? Sin dúbida, pero naquel tempo temos un problema, eu son consciente deso, e precisamente os que debían de estar na primeira línea, digamos, batallando e facendo pedagogía contra ese problema eran os dirixentes políticos, pero malamente a podes facer se tú infravaloras a importancia de tomarte de facer unha viaxe ou tomarte un café no yate dun señor que debías de saber, que inda que non estivera condenado formalmente, estaba, digamos, no círculo de sospeitosos de contrabando de tabaco e despois de narcotráfico. Entón, este o principal, si se quere, pecado político do señor Feijóo, que agora se xa utilizado contra él, bueno, desgraciadamente, ou non vou decir outra palabra, desgraciadamente, a política é así. Bueno, a verdade é que aproveitamento político sí que vai ter, porque, como decía Susor, pois, un papel que ten a oposición, obviamente, desgastar o goberno, porque estará buscando ser alternativa de goberno. E, polo tanto, eu non dubido que nos próximos días pois habrá un aproveitamento destas fotos ou da información que tirando delas pois se pode ir sacando. Pero eu creo que a cidadanía acabará poñendo nunha balanza o que é certamente pois algo non afortunado, unhas fotos inapropiadas cunha compañía non apropiada e inadecuada, que é toda unha traxectoria que xa empeza a ser pois de varias décadas na política, fundamentalmente na política galega de Alberto Núñez Feijóo. E eu sei que, non sendo aleccionador estas fotografías, pois poñendo nunha balanza os aspectos positivos e os negativos, sen dúbida, isto será unha anécdota desafortunada e a cidadanía pois fará sumas e fará restas, pero insisto, eu non podo xustificar as fotografías e sei que na credibilidade dun político isto pasa a factura. Agora, pois ir máis alá con especulacións de onde proveñen, porque neste momento eu non me podo pronunciar porque carezo de información, pero sí que desde logo como moitos cidadáns me gustaría saber
o que está detrás de esta reportaxe, non? Porque esta reportaxe, ao fin e ao cabo, a min pareceme máis propia un pouco da prensa amarela, se non fora polo feito de que neste momento ese señor que hai 20 anos pois era un cargo, pero non era un conselleiro, nin un cargo que estivera na primeira fila da política. Agora sí está na primeira fila da política. E por eso creo que sería pois moi sano desde o punto de vista da vida pública esclarecer todos os aspectos e espero que así se faga, non? Un matiz, Moi brevemente. El era secretario xeral do Sergas. Vamos a decirlo de outra maneira. Era o número 2 da Consellería de Sanidade que presidía o señor Romai Beccaria. E non era un funcionario, bueno, ele era de profesión funcionario, pero fora nomeado como cargo de confianza. Home, eu digo, é a primeira línea da política. Sí, pero tú podes decir, dentro da primeira, hai a primeirísima, que é ser conselleiro en Galicia. Pero a segunda é ser o número 2. Pero mira, que logo pode ser diputado, non te digo nada, se eres un diputado, que eu daquela, por exemplo, no 95 era diputado do Parlamento Galego, considerábame que estaba en activo na primeira línea, pero fíxate, se seguimos con esa xerarquía, estou na terceira, na terceiro chanzo. Primeiro conselleiro, segundo, el ten comparecido, teño estado en comparecencia do señor Núñez Feijóo como máximo responsable dos Sergas, e os Sergas, ollo, xa daquela xestionaba un volume de recursos económicos, digo, para dar un índice da relevancia moi grande dentro dos orzamentos. Eu non é por restarlle importancia ao cargo que tiña naquel momento na Consellería de Sanidade, que desde logo pois tiña unha gran responsabilidade nas súas mans. Pero a cidadanía, e creo que nos mesmos, coñecemos o nome dos conselleiros e conselleiras, conocemos as súas competencias, coñecemos o nome dos ministros, e non de todos, porque a min a veces pois hai algún ministro que se me pode escapar, ou ministra, non? Quero decir que dentro da política hai cargos de primeiro nivel, hai cargos de segundo nivel, e non todos teñen, digamos, que a mesma proxección pública. Non era simplemente o que quería decir, non quero decir que xestionar os Sergas sexa pecata minuta, non? A ver, Jano, que temos que ir a publicidade, moi breve. Eu simplemente recordo afirmacións do señor Feijóo naquele momento cando foi as fotos do señor Quintana. Decir, se dirigió al vicepresidente de la Xunta, quien exigió que comparezca para explicar por qué tuvo contactos con el empresario. Y donde se dice, demuestra la relación clara y evidente entre Quintana y Jacinto Rey. Hubo contactos por mar, palabras literales, y no sé si por tierra también. Ironizó y frente a esto sentenció que no se debe mezclar política y negocios, como también dirigiéndose ao presidente da Xunta que no puede escudarse en que se enteró por la prensa, y dirigiéndose ao presidente da Xunta, Touriño, decía, y por tanto este debe de exigirle explicaciones y adoptar las decisiones oportunas entre las que incluyó su destitución. Esto dito polo señor Feijóo, cando foron as fotos do señor Quintana con un empresario que en principio non é un narcotraficante, en principio non que se demostre por un narcotraficante. Entón creo que, como decía antes Suso, creo que isto está, vamos, que o señor Feijóo que está recibindo precisamente a mesma medicina que aplicou no seu momento e, polo tanto, terá que actuar tamén en consecuencia, porque, ademais, creo que chega a decir en algún momento, chega a decir incluso, Touriño non pode decir que se entera por la prensa de lo que hace su vicepresidente, ya que debería ser su más directo colaborador, naquele momento tería que dimitir o señor Romai Beccaria, e chega a decir que todos os miembros de su gobierno deberán tener unha conducta intachable ou, do contrario, decidirá su continuidade e su cese. Bueno, pois que eu creo que o señor Feijóo agora terá que tragar as súas propias palabras ou actuar en consecuencia. No, debe actuar en consecuencia. Actuar en consecuencia. De acordo co que el mesmo lle exixiu aos demais. E ollo, e estamos a falar dun proceso preelectoral que indudablemente tivo unha trascendencia e unha incidencia, vamos a ver, capital nos propios resultados electorais. Entón non estamos falando dun fenómeno calquera. Sí, por unha cuestión, moi breve todos, por favor. Porque eso nos levaría a outro terreo analítico, pero é certo, e o señor Feijóo sabía, que o electorado, vamos a decirlo así, do BNG ou do Partido Socialista é moito máis exixente que a conducta dos seus representantes, dos que vota, que o electorado do Partido Popular. Isto é unha constatación empírica dos últimos anos. E nese sentido, el metía o dedo nese ollo sabendo que aí ia facer dano no ano 2005, e o fixo. A ver, Marcelino, a última reflexión, moi breve. Dúas reflexións moi breves. A primeira, eu creo que a reacción do presidente Feijóo, unha vez que se coñecen as fotos,
Pois realmente foi inmediata, Inmediata. porque creo que ás 3 da mañán xa estaba publicado na páxina web, non sei se do Partido Popular, creo que sí, do Partido... comunicado, sí. Un comunicado, na mañán de hoxe, pois, tivo unha rolda de prensa, e eu, coincidindo co que decía Jano, creo que debería, pois, dar unha explicación oficial en sede parlamentaria, se cadra, pedir unha comparecencia e explicar e para os diputados, pero tamén para a cidadanía, os pormenores deste caso e desvincularse por completo do que representa o narcotráfico, porque eu, a diferencia do que acaba de decir Suso, eu sí creo que os votantes e os militantes do Partido Popular son exixentes e censuran, desde logo, este tipo de comportamentos e, bueno, o tipo de actuación que nos podemos considerar unha inmoralidade na vida privada ou na vida pública, non? E, polo tanto, eu aquí non baixo o listón duns electores ou duns cidadáns frente a outros. Ten razón, Suso, que nos daría para seguir debate, pero temos que facer unha pausa para a publicidade, que imos xa fora de tempo, e á volta outros asuntos que marcan tamén a actualidade da xornada.